Aprende os nomes dos dedos da man que o digo cho eu. Empezamos polo dedo gordo, o dedo polgar. Sí, polgar con O e non con U. De feito, hai un personaxe dos contos infantís que se chama Polgariño. A este dedo tamén se lle chama matapiollos e cachapiollos. Seguimos polo índice, o dedo co que sinalas, co que mostras algo. Por iso podes chamalo tamén dedo mostreiro, ou furabolos, en galego de andar por casa. A continuación ven o dedo maior, o máis grande, que coloquialmente tamén se lle chama o pai de todos. Despois ven o anular, pero tamén lle podes chamar mediano ou medianiño, se tes confianza. E finalmente o dedo máis miúdo de todos, o dedo maimiño, e non meñique. Se non che gusta maimiño, podes chamarlle velleco ou dedo pequeniño. Este é o miudiño, este o seu sobriño, este o maior de todos, este o furabolos e este o matapiollos. Digo cho eu.